fame, non imos calar, seguiremos rindo, seguiremos a soñar. Este 8 de marzo as mulleres galegas sairemos de novo ás rúas, porque estamos cansas da precariedade, dos abusos, de que o capital sexa quen xestiona a crise e de que se poñan as nosas vidas en risco. As mulleres non imos ficar caladas mentre a crise económica asociada á sanitaria afondou os problemas que levamos anos denunciando. Facemos uso dunha ferramenta revolucionaria como a folga, que sempre foi útil para combater os ataques do sistema. Non queremos que este 8 de marzo se banalice ou reduza actos institucionais, e por iso que nos mobilizaremos como mellor xeito de non reivindicar, cardando as oportunas medidas de seguridade. Se algo evidenciou a pandemia, é que os traballos feminizados son esenciais. Porén, non se aplicaron políticas destinadas nin a protexer a nosa saúde, sobreexpoñéndonos ao virus, nin se recompensou o noso sobreesforzo, afondando na desvalorización social e económica do noso traballo. Porque nesta crise sanitaria, económica e social, as agresións foron máis fondas ca nunca. Os gobernos español e galego contribuíron ao noso empobrecemento, obrigándonos a asumir de balde os cuidados que o sistema deixou de realizar. Reivindicamos a fin da sobreexplotación nos nosos traballos asalariados e nos nosos fogares, rexeitando a alta temporalidade e precariedade laboral, como oreas de contratos a tempo parcial e de curta duración. Unha igualdade retributiva real que non permita fendas salariais de ningún tipo. Que o traballo a distancia non sexa unha nova ferramenta de explotación e de falsa conciliación, senón que sexa voluntario e con dereitos. Prestacións familiares e licencias remuneradas para quen non poida asistir ao traballo asalariado por obrigas de coidados. Pensións dignas e garantidas para todas as mulleres. Tamén a valorización dos traballos feminizados e de coidados, demandando un sistema público galego de servicios de atención ás persoas. A folga durará 24 horas e afectará ás mulleres de todas as actividades e a todos os centros de traballo de Galiza, tanto no sector público como no privado. Axudando a divulgar a convocatoria de folga de mulleres entre as túas amizades, secundando o paro laboral de 24 horas e participando nos piquetes informativos e mobilizacións de mulleres que a CIGA convocarán as principais vilas e cidades. Tamén secundando as accións que organice Galegas 8M. Porque ten que haber cambios reais xa, porque non queda outro camiño que a loita que incomoda, porque aínda que non sexa doado, non temos outra opción que o combate. Porque os nosos dereitos non se confinan.